Onde está o novo? Onde está o vello? Onde está a inxuria? Onde está a lei? Onde está o amor? Onde o desexo? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a direita? Onde está a esquerda? Onde é o fastío? Onde é o prazer? Onde é a verdade? Onde é a mentira? Onde está o mal? Desa cousa que nos rodea por todas partes, sen nós repararmos, e que chamamos cultura, é posible facer inmensas definicións. Para min, a cultura é a forma privilexiada do diálogo entre os vivos e os mortos, porque a nosa heranza cultural consiste no que nos legaron todos os que nos precederon, e iso naturalmente envolve tamén os nosos seres queridos xa ausentes. Deles temos unha memoria íntima feita de lembranzas, que son a forma máis intensa da fotografía e do vídeo, mas de Carballo Calero temos unha creación que revive a cada momento, porque consiste en algo que é sempre idéntico, os textos que escribiu, e algo que muda sempre, a forma en que cada lector actualiza ese texto. Así, Carballo Calero pasa a formar parte das nosas vidas, convértese nun outro que nos vai acompañando. E falo do camiño da vida, eu xa estou na segunda metade ou no terceiro terzo da miña, por iso puiden ter un coñecemento presencial de Carballo Calero. Lembro Carballo e regreso a cando eu tiña menos de 20 anos e el foi profesor noso na facultade. Aqueles anos do tardofranquismo e da transición para o actual sistema democrático foron para nós, para toda a miña xeración, eran tempos de esperanza, tempos en que había unha abertura do campo do posible, había unha exploración das formas de amar, de organizar a sociedade, de vivir. Era un deses momentos en que o ser humano se sente capaz de exercer a súa autonomía. E entón, todo o que sempre nos din que é imposible, triste mentira conservadora, aparecía como posible. Non por acaso, eses tempos foron despois moito caricaturizados, porque o poder lle interesaba enterrar para sempre os valores que entón se defendían, os de sempre, liberdade, igualdade, fraternidade. E a outros preferían enterrar aqueles anos porque lle estaba vergoña lembrar os ideais a que renunciaran, e a todos conviña adaptarse a un tempo que nos decían que era o mellor que nunca houbera e até o mellor dos mundos posibles, aínda que comezaba a ser horrível. Fago esta viaxe a tales anos de mudanza para compelela e con esa sensación de que a historia se está a mover, remontarme á mocidade de Carballo Calero, aos anos anteriores á Segunda República, e entón encontro ali un rapaz que era brillantísimo, que espantaba en sentido positivo a todos os que o coñecían. Era un deses tempos en que cos termos dos seus poemas de altura podían encontrarse o real e o ideal, o ser e o deber ser, e era posible apresar o boi canso do tempo. Ese rapaz tan logo creaba poesía, como facía crítica literaria, publicaba ensaios ou pronunciaba discursos, comprometido políticamente. Estudaba Dereito, aínda que o que lle interesaba, na verdade, eran as letras. Así publica o seu primeiro libro de poemas en castelán, que Trinitarios, máis xa desde antes escribía en galego, e así sae Vieiros en 1930. No ano seguinte publica o seu último libro de poemas en castelán, La soledad confusa. Despois escribirá con Luis Tobío o texto dun anteproxecto de estatuto ben máis avanzado que os que despois foron aprobados. Como sabedes, aquel momento de euforia e de esperanza nos termos do propio Carballo Calero foi tronzado polo levantamento militar, coa particularidade de que o bando de guerra de Franco apañou Carballo Calero en Madrid, cando estaba a facer unhas oposicións de modo a se tornar profesor de ensino secundario. Alístase no exército republicano e fai a guerra. A guerra é sempre atroz, aínda que se loite por valores xustos contra a barbarie. No seu caso, obvio, a prol da República e contra todo o que significaba aquel levantamento militar. Todo ese horror exprésase perfectamente nun poema citado con frecuencia. Di así: non sei se matei, estiven na trincheira, non vin o meu inimigo, disparei, non sei se matei, fun ferido, mas non sei se matei. Toupa cega, non teño outro ollo que o ollo do meu fusil. Se cadro ten visto o meu inimigo. Olladas de fogo cruzanse entre os dous, eu e o meu inimigo. Fun ferido, eu non sei se matei.
E se non sei se matei, foi a cruz de moita xente que fixo a guerra. Eu lembro de neno terlle preguntado ao meu tío que a fixera se matara alguén. E el respondeume como Carballo Calero, non sabía. Non é preciso subliñar o eficaz laconismo do poema, eses versos quebrados, vacilantes entre o temor e a dúbida, esa dicción descontinua e ao mesmo tempo contundente. Hai un poema de Cantigas de Amigo que expresa perfectamente como a humanidade pode sobrevivir ao horror. É o que retrata a tripla violación dunha rapaza no campo republicano. Cando os tres abxectos se dispón a recomezar de novo, aparece un oficial que os pon en fuga. E días despois vai visitala no hospital, acaba aloxándoa na casa del, na casa da nai del, e os dous, andando o tempo, construen un amor que só interrompe o fusilamento del no final da guerra. Entón, ela, en lugar de volver cos seus do bando conservador, fica coa nai do oficial e o poema conclúe así. E estarei con ela até que ela morra, ou até que morra eu, porque ele era o meu marido e eu son a súa viúva, e ende que fui acusado de dar morte a combatentes que xa se renderan e de propugnar o exterminio dos partidarios da orde da religión, eu sei que nunca cometeu tais crimes, e a min, dunha familia de direitas, protexeume contra os meus violadores e tratoume como a súa muller, con grande bondade e delicadeza. E a súa nai foi para min como unha nai. Así que prefiro viver na pobreza, como viúva daquel que fixeron morrer os que se dicían xustos e defensores das crenzas e das formas de vida en que fun educada, e vivo como filla daquela anciá pobre que foi nai de quen me amou e a quen amei. Porque xa non son a filla dos meus ricos pais, senón a viúva do meu valoroso marido. E reparade en eficaz diloxía de valoroso, valioso e destemido. A xeración de Carballo foi unha xeración traumada pola guerra e por boas razóns. Reparemos en que Carballo só conseguiu escribir a novela que trata dela Escorpio moitísimos anos despois. Cando a guerra concluiu, Carballo viuse sometido a un proceso para depurar as súas responsabilidades. A familia mobilizouse e conseguiu avais de persoas de toda confianza para os insurrectos vencedores, como Jesús Huevos, un altísimo cargo de Falange Española. Todo parecía que ia correr ben, ata que Torrente Ballester, o famoso escritor, que fora afiliado do Partido Galeguista e que se reciclara como falanxista, enviou unha comunicación ao tribunal para decir que o reo era boa persoa, mas fora compromisario do Partido Galeguista. Isto significou a condena automática de Carballo nun dos millares de simulacros de proceso que entón se celebraron. Moitos anos volvidos, Torrente tivo o arroallo de ir visitar Carballo e este a grandeza de o recibir. A esposa de Carballo, dona María Ignacia, María Silgar, como escritora, negouse como faríamos a maioría dos presentes. Durante a vida de Carballo no cárcere, todo estaba sometido a vigilancia. E así, se quería escribir, tiña que facer un castelán, e que escribía o que podía, poesía amorosa, retratos de mulleres, un libro, Teoría de Eva, que el nunca deu o prelo, máis que un crítico publicou hai xa algúns anos. Carballo se coñeceu a súa primeira filla, nacida cando a guerra comezaba, ao saír do cárcere. E agora deixo que fale por min Pilar García Negro nun libro excelente, Ricardo Carballo Calero, escritor e profesor galego cabal, que vai publicar La Voz nestes días para homenaxear Carballo. Di Pilar: estamos nos anos da inmediata posguerra, que nos permitimos denominar de Segunda Guerra, a teor dunha persecución do réxime contra os desafectos, dun control absoluto de vidas e actividades, dunha represión que funcionou sen interrupción como continuación do xenocidio perpetrado na guerra. Carballo e a súa familia tamén a padecen. Reinstalado en Ferrol, encontrase en situación de liberdade condicional. Debe comparecer periódicamente perante a autoridade judicial. Sofre rexistros até na carboeira da cociña na procura de libros ou documentos perigosos. Está marcado, en definitiva. E, naturalmente, como continúa a dicir Pilar, imponse achar traballo, aínda que sexa precario e sen legalizar, en condicións semiclandestinas. Procura cubillo no traballo docente, xerán academias e dando pasantías. Non pode asinar actas e a súa remuneración non oficial depende da vontade do contratador. Nas memorias de Fernando Pérez Barreiro no Llamada Liberdade hai unha magnífica descripción das aulas de Carballo naquelas circunstancias e, no xeral, un retrato del que recomendo vivamente. Un poema escrito moitísimos anos despois describe con perfección a atmosfera abafante da posguerra. Comeza con unha interrogación que, por terrível, deixa de ser retórica. Como podemos viver? E di así: como podemos viver?
os ollos múltiplos e insones da medusa fixos en nosa espreita, as bocas das metralletas apuntándonos, a censura postal, fatídico acoireiro lendo as nosas entrañas, os sacristaos pasando listas portas das igrexas, nos cafés os contertulios anotando as nosas reazóns perante as noticias do radio, Clitemnestra na cama. Na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falaren na lingua con que insultados fomos e xulgados réprobos, en a cual foi estendida a acta que nos levou ao paredón, ao cárcere, ao desterro. A lingua con que nos indultaran para nos reinserir arrependidos no mundo que quixéramos sustituir. Moitos morreron, mas non falo agora deses mortos. Falo dos que tiveron que viver morrendo entre os seus matadores, lendo a imprensa que delama os enchera, saudando as insignias contra as quais militaran. Como podemos viver? E máis vivemos, e comemos, dormimos, enxendramos crianzas, se había que comer, se había leito para dormir ou para amar. Neste poema, a entraña latexa con forza e cunha transparencia pouco habitual na poesía de Carballo. É moi interesante que dixese que ele escribía poesía cando tentaba dar forza a unha emoción moi forte. Porén, isto non podía ser, nunca era unha traslación non elaborada da vivencia. Aí, a intensidade do sentimento, que como vistes é moita, está posta a distancia, obxectivada, para tornar comunicación eficiente para o público lector. A proba de que no poema a intensidade emotiva está ao control é a referencia a Clitemnestra, de Orestea. Lembrade que matou o marido e tiña a filla Electra escravizada e en todo era o contratipo radical da esposa de Carballo. De resto, a descripción do universo sociocultural do franquismo e da posguerra é implacável. Fai lembrar a banalidade do mal da Hannah Arendt e banal na plena significación do galicismo, o trivial, o común, o cotián, a forma anódina en que o mal permea toda a vida social de cada día. Así din outros versos do poema. Iso é ser home. Humillar ao home ou humillarse perante o home. Todos podemos humillarnos e humillar. Ora, a continuación introduce un matiz decisivo. Mister sería conquistar unha faísca do lume prometeico e ser un pouco deuses, home e Deus a par na forza e na renuncia, mas iso só é posível sobranceando o humano. Por outras palabras, aquel humillar ou ser humillado é característico daquel tempo e daquel lugar onde o mal impera, na sociedade do franquismo que está a retratar, porque ser home tamén é aspirar a superar, a trascender as miserias impostas á condición humana. Sobre isto, a lectura doutros poemas non deixa lugar a dúbidas, evoco só dúas pasaxes de reticencias. O home é home en canto quere ser máis que home. Negazón o home é do home, mas así só é home. Home, con certeza, ten aquí o sentido do anthropos grego, home e muller, obviamente. Estamos, lembrade, con Carballo a malvivir de dar aulas e mesmo así en contraforzas en 1948, no que o annus mirabilis da creación teatral de Carballo escribir A sombra do Orfeo, Farsa das Zocas e A árbore. Temos aí dúas das tres obras primas da creación teatral de Carballo, que para mí son A sombra do Orfeo, Farsa das Zocas e Auto do prisioneiro. Farsa das Zocas foi a obra máis popular de Carballo, difundida a través da súa publicación no número primeiro, o número 1 de Grial, moitas veces representada porque retoma un universo típica e tópicamente asociado á galeguidade. E faino, de feito parte dunha historia tradicional, mas reelabora desde a estética teatral do século XX, nunha lectura moito intelixente da distanciación, máis a pirandelo do que a Brecht. Pois os personaxes, elaboracións de tipos tradicionais, case costumistas, na primeira vez que aparecen no palco, interpelan directamente ao público. E con iso pon en evidencia a cuarta parede da convención teatral, a que permite ao público ver e os actores fan como que existe. Ese xogo coa cuarta parede tamén está presente noutras obras en diferentes formas. A min interésame moito A sombra do Orfeo e direivos por qué. É o que hoxe chamaríamos unha comedia dramática. A obra ten por base a chegada a unha casiña no monte dun compositor que vai encerrarse ali, xuntamente coa súa secretaria Luisa, para compor un cuarteto que lle foi encarregado. A circunstancia é aproveitada pola súa ex-esposa, unha pintora, para facer un retrato do músico, que tamén é un encargo.
A partir de aí, a obra decorre nun riquísimo movimento dramático en que tamén andan envolvidas as discípulas da pintora, e en particular Madalena, a máis brillante. E todo ese dinamismo dramático onde o oficio teatral de Carballo é evidente, por exemplo, no manexo do espacio escénico, deita inspiradoras suxestións sobre a relación entre a arte e os afectos ou entre a arte e a sociedade. Da sombra de Orfeo tendes no meu libro Elucidacións na sombra un análise liña por liña, escena por escena, resolvendo e propóndolle ao lector todos os problemas da súa imaginaria escenificación e convertendo deste modo o lector en virtual director de escena. Agora, só vou tratar de algunhas dimensións da sombra mencionada no título, sempre a pretensión de esgotar. O que obra evidencia é como os afectos que unhos personaxes se relacionan coa creación artística, sexa musical ou pictórica, como a arte actúa como vehículo na circulación deses afectos, e eses afectos, en diferentes formas, constitúen unha sombra necesaria, indispensável para a creación da arte e para a vida da arte. O mesmo acontece coa presenza da sociedade na produción artística, en dous sentidos. Un tocante a idea de autonomía, illamento do artista, a típica torre de marfil asociada á arte. Por qué? Porque vai sempre da man de outras escravitudes, até domésticas, e dun producir para o mercado. E entón, o desinterese estético e a contemplación desinteresada do espectador ten sempre por debaixo, como unha sombra, o interese económico. En segundo lugar, e sobre todo porque no mundo de artistas que protagonizan a obra un pouco british como de filme da BBC, a vida continúa e todo o sórdido universo da ditadura que rodea o autor real é omitido, posto en sombra. Enganaríase redondamente quen vise neso un xesto escapista. Constitúe un acto de resistencia, un exercicio de liberdade no medio da presión perfectamente coñecido e ben descrito, por exemplo, por Adorno. Cando a obra confronta un universo opresivo, unha sociedade onde a presión é casi irresistible, o que fai a obra? A obra prégase sobre sí, afírmase, construindo un mundo onde esa presión está casi ausente, libre das pexas coetáneas máis abafantes. Quere dicir, a obra anticipa un espazo-tempo onde a comunicación cultural galega fique plenamente normalizada. Pois non colle esquecermos que as personaxes son artistas e, por extensión, anticipa un mundo onde a clase social a que les pertencen, a burguesía en sentido largo, estivese regaleguizada, falase galego e sustentase a súa produción artística. O autor tiña plena conciencia disto e próbano as declaracións a Fernán Bello Pillado sobre esa intensa actividade de escritor cando era imposible pensar xa non na representación, non se podía pensar nen sequera na publicación das obras. Mesmo se, como el sempre dixo, Carballo nunca escribía teatro para ler. E continúa Carballo. O escritor galego daquela época, formado como eu me formei, de ningunha maneira daba por definitiva a situación que entón reinaba. Alentaba en nós a esperanza doutro tempo futuro, en que a literatura galega recuperase a plenitude que xa iniciara con anterioridade á guerra e que superase incluso aquela situación. Había que imaginar un tempo futuro en que existise un teatro galego pleno con obras representadas e había que traballar con vistas a él. O mesmo Rego vai dar o limiar da narrativa completa. Di que escribía nesas circunstancias tan difíciles para loitar contra a destrutora hostilidade dun tempo baleiro e adverso que había que encher e conxurar coa actividade que nos defende de nós mesmos e do mundo circunstante, escribir. En suma, escribir e esperar contra toda esperanza, con termos do propio Carballo que se aplican perfectamente a aquel tempo e tamén a outros. Chegamos así aos anos 50, aos anos Fingoi, porque, grazas á mediación de Álvaro Xil, Antonio Fernández López, fundador do Colexio Fingoi de Lugo, vai contratar Carballo como profesor e director na sombra. Como represaliado, continuaba sen poder asinar ni ser director de nada. Ali, alén de traballar o aeito e orientar o colexio nunha dirección progresista a anos luz do ensino coetáneo, vai ter tempo para dirixir os alumnos nas obras que as facía representar. E a tal efecto adapta unha peza chinesa en 1951, o Redondel. O Redondel non é a peza chinesa, é a peza dele.
Do punto de vista da literatura, dúas son as actividades fundamentais. Por unha parte, volve publicar poesía. Anxo de Terra, na colección Benito Soto de Pontevedra, no ano 50. E Poemas pendurados dun cabelo no 52 en Xistral, a editora fundada por Manuel María e Ángel Xoán. Tal vez aínda sexa máis significativa a súa vontade de contribuir ao desenvolvemento da prosa, entón escribe A xente da barreira, porque a tradición no terreo da poesía xa estaba plenamente consolidada. A seguir, Carballo comeza a traballar na súa tese de doutoramento e con iso comeza a definir o perfil con que vai ser máis coñecido nos seguintes decenios. Os traballos da tese reflectíronse en múltiples publicacións e unha delas, o libro Sete poetas galegos, foi obxecto dun plaxio integral en castelán, todo un signo da época. Como explica Pilar no libro de que vos falei, Carballo tentou que Galaxia actuase judicialmente contra o plaxiario, mas Galaxia nada fixo. Porén, xa en 1953, Piñeiro encomendáralle unha historia da literatura galega contemporánea. Unha historia da literatura galega, o de contemporánea e de Carballo. E ese monumental traballo de anos e anos coa única axuda da súa familia, xuntamente coa súa reincorporación ao ensino público como catedrático de ensino secundario en Santiago a mediados dos anos 60 e as aulas de galego que comeza a dar na universidade contratado e míseramente pago, todo iso vai tornar Carballo moito coñecido, mas encerrado na figura non sempre simpática do erudito, con menos, digamos, lateralización ou con menorización da súa obra literaria. Lembrade que tamén publica a Gramática Elemental do Galego Común en 1966. A súa condición de poeta aparece como algo marginal, mesmo despois de ter publicado no 61 un libro importante, Salterio de Fingoi, e o teatro, fora da farsa das ocas, tamén era case descoñecido. E a visión del como señor erudito aínda veña acentuada por unha característica que eu chamaría a timidez de Carballo. Carballo era un gran tímido e por iso, se cadra no trato inicial con el podía haber unha sensación de frieza, tal vez unha máscara, nada máis do que iso. O decenio de 60 culmina coa escrita doutra das súas mellores pezas teatrais, Auto do prisioneiro, de 1969, cunha primeira publicación en Grial no ano seguinte. Preséntanos un fillo que está encerrado nunha cela dunha prisión, da cal o seu pai é director en cerro por razóns que non coñecemos. Todo o esforzo do fillo, no día en que se desenvolve a obra, que é o día do seu 30 aniversario, é recibir algunha mensaxe do seu pai, algunha comunicación, ter acceso a él. No seu encarceramento é visitado por diversos personaxes, o garda, o oficial, a nai, Laura, a súa moza, os amigos, e logo comprendemos que se trata dun encarceramento dunha natureza moi especial, porque a cela ten unha porta, sempre pechada, que dá directamente ao despacho do director. A inspiración na calderoniana La vida é sueño é obvia, mas Carballo vai noutra dirección completamente distinta. El coñecía moi ben todo o teatro clásico español, era capaz de recitar de memoria obras enteiras, mas el vai nun sentido moito do século XX no tratamento do conflito paterno-filial. Pois a obra rexistra o encontro de Carballo coas tradicións do teatro existencialista e do teatro do absurdo. O agónico percurso dese fillo que se esgota na espera dunha comunicación do pai admite e suscita múltiples interpretacións. A obvia psicolóxica, a difícil construcción de identidade cando o pai está ausente, a política, en relación cas dificultades, ca deslegitimación do poder e da autoridade no mundo do capitalismo avanzado, e tamén a lectura religiosa en relación co silencio ou a ausencia de Deus. A obra profundamente irónica é outra proba contundente do apurado oficio teatral do Carballo. É tan difícil de levar a escena como rica en posibilidades, como verá quen ler o meu libro Elucidación na sombra. En todo caso, confirma Carballo como un dos autores maiores do teatro galego. Pouco despois, en 1971, Carballo reúne as pezas máis representativas do seu teatro no volume 4 pezas, publicado en 1971, tornándoos así accesibles, mas iso non significou que A sombra do Orfeo, por exemplo, chegase á escena. Mesmo hoxe, tantos anos despois, continúa sen ser estreada, o que é un escándalo, porque se trata dunha obra que interesaría a un público moi amplio e dunha calidade extraordinaria. Tamén no inicio deste decenio ten lugar a súa consagración, digamos,
como profesor da Universidade, chegando a catedrático de Lingüística e Literatura Galega. E todas as publicacións dos 70 son coherentes coa imaxe do Carballo, profesor, sabio da lingua e da literatura, preocupado tamén coa fixación do estándar lingüístico. Temos que esperar aos anos 80 para que a obra do autor teatral e do poeta volvan á palestra a través das edicións definitivas que o Castro vai publicando. No teatro saen agora, a maiores das coñecidas, O fillo, de 1935, Isabel, no 45, e Os xefes, de 1980. En poesía, son os anos de dous volumes marcantes, Pretérito imperfeito, de 1980, en que selecciona o que considera relevante da súa produción poética até 1961, revisando a lingua, mas sen caer no erro de eliminar o léxico tradicional da literatura galega que os normativizadores da altura declararan ilegal e apagaran dos dicionarios, tornando así incomprensible para o lector. Mas non me fagades falar destas necias prácticas sobre as que Carballo escribiu páxinas memorables. Ora, se os textos de Pretérito imperfeito eran coñecidos, en Futuro condicional, de 1982, descubrimos un tesouro ignorado. 20 anos de espléndidos poemas só coñecidos, algúns por publicacións en revistas. Non se ten salientado a sabia arquitectura desas compilacións, combinando poemas longos e breves, diferentes ritmos, densidades. Hai nelas unha incansável exploración de todas as formas poéticas, clásicas e modernas, unha enorme variedade de asuntos, até o punto de que se torna difícil falar desa conxunto da obra poética sen corrermos o risco de simplificar. Futuro condicional foi dividido por Carballo Calero en 3 partes. Abre o libro a sección titulada Excalibur, definida por él como poesía de carácter meditativo. A seguir ven Venus Ver, traducido Monte de Venus ou Monte de Venus. Sección dominada, sempre segundo Carballo, por unha temática de inspiración feminina máis que amorosa. E por último, a terceira parte, sobre a que Carballo dixo a Carme Blanco. Últimamente se cadra atinxín unha capacidade de obxectivación que se manifesta na parte do libro titulada A Balón, que contén poemas en certo modo narrativos, tamén os hai en Venus Ver, ou inspirados en situacións históricas ou míticas. Agora interésame proxectarme sobre seres humanos que estén fora de min e facer que na miña poesía se ollan de algún modo as súas voces. E con esta explicación xa nos conduce ao primeiro dos 2 libros maiores con que vai culminar a súa obra poética, Cantigas de amigo e outros poemas, publicado no 86, onde reúne os poemas producidos entre o 80 e o 85, e esa dimensión de poesía narrativa abulta. Despois, xa póstumo en 1990, sae do prelo Reticencias, onde son coleccionados os poemas escritos entre o 86 e o 89. Son neste decenio é que Carballo comeza a ser apreciado como un dos poetas maiores do século XX galego. E non creades que iso foi simple. A súa obra tivo que ir gañando lectores pouco a pouco, e tamén contribuiu a iso o lazo que estableceu con poetas de xeracións máis novas. Puxos entón de manifesto que Carballo tiña unha obra dunha dimensión inhabitual entre os autores do seu tempo, e viuse o fundamento de que el se considerase sobre todo poeta. Poeta porque sí, porque non o podía evitar. Poeta naturalmente, como a asa que naceu para o voo, segundo di en Salterio de Fingoi. É un poeta que seguiu un curso propio no camiño inteiro da súa vida, atravesando múltiples momentos da historia da nosa poesía en diálogo intelixente cos poetas deses momentos, mas sempre a distancia, como ben viu Pilar Pallarés. Poeta que podería ser lembrado só como poeta, e como poeta que nos últimos libros adquire unha transparencia impar, a mesma dos artigos que publicaba na altura ou de Escorpio, a perfecta combinación entre eficacia comunicativa e capacidade inspiradora. As declaracións dos poetas sobre a súa obra é sempre materia que debemos interpretar e que é perigoso levar ao pé da letra. Carballo, por exemplo, dixo: para min toda poesía é catarse. Non é ben así, mas podemos aceptar que na poesía é onde el máis deixa sair a súa entraña íntima. Xa antes mencionei, non sei se matei, e como podemos viver, mas podería acrescentar outros poemas. Só vou lembrar o famoso Ferrol 1916, onde lemos aqueles versos memorables. Eu tiña un pacto con Deus, que ninguén dos meus morrería, e o pacto era observado, e eu confiaba na perenidade do pacto. Infelizmente a súa nai morreu pouco despois da terrível epidemia de gripe española, e esa saudade da nai é posible vela noutros poemas posteriores que tratan o vínculo materno-filial. Naturalmente, cabe tamén a sospeita dese
algúns poemas aluden ou non aos que en tempo foran os seus compañeiros e despois pasaron a ser os seus denigradores e até os seus perseguidores. Se así for, a experiencia íntima fica unha vez máis mediada pola cultura, como vemos nas alusións a Galba e Nerón dun deses poemas. Carballo tamén declarou que a súa é unha poesía da existencia e iso non é discutible. Reparemos en que a palabra vida é das máis usadas nos seus textos poéticos, tamén a palabra tempo. Esa poesía da experiencia ou da existencia, a dimensión confesional ten que levar á reflexión, mesmo se, como di nun poema, toda resposta é mentira. Só é verdade a pregunta que resposta non agarda. Preguntas, algunhas delas que mesmo colecciona nun poema de futuro condicional. Na verdade, a meditación non ten por que traer unha resposta, mais Carballo non cesa de preguntar polos grandes temas de sempre. Morte, tempo, amor. Porque Carballo é probablemente o maior poeta erótico da lírica galega, non apenas porque teñamos lírica amorosa, como a que simplifica un poema da preguerra, dos seus primeiros poemas. Alén do amor, eu te amei, a lembranza que me deches doime, alén do amor, a cesa, ou tantísimos outros poemas, basta visitar Venus, mas porque en todos esses poemas el desprega todos os momentos e todas as idades da paixón, definida como torrente de lava que agromou do corazón telúrico do ser. Temos comoventes poemas de amor nada tópico, como aquel que comeza o amante di, véndoa a avantar. Ainda está viva, ainda está viva. Poema dos bellos amantes, bellos como sustantivo, que se vela mutuamente a felicidade de ver o outro, a outra, viva, vivo ainda, ao pé de sí. Porén, falei do erotismo porque temos unha verdadeira fascinación por as figuras femeninas xa desde o principio da súa obra. Lembremos a María Silencio ou a Luisa Sorriso de O silencio axoellado. Até moito a Baudelaire, Carballo é capaz de encontrar beleza no cadáver dunha afogada, inmorta no mar. É a muller eterna e múltipla, moribunda e incólume, do primeiro poema das Cantigas de Amigo, que, de acordo co modelo medieval evocado, asumen a palabra en moitos dos poemas do libro. Pilar García Negro describe esas figuras femeninas así: como enigma, como obxecto de admiración ou de incomprensión, como posuidoras dunha divindade negada ao varón, como atadas a unha malla de convencións sociais que as limitan. O mesmo rego vai dar Pilar Pallarés. A muller nas súas feizóns de femme fatale, ser carnal e divino, suxeito destinataria dunha paixón que pon en perigo toda a norma. Podemos falar até de poesía erótica no sentido máis nobre e elegante do termo, poesía do desexo. Isto a nós, cando éramos alumnos na facultade, chocábamos moito, porque miramos algúns deses poemas publicados en revistas e facíamos todo tipo de brincadeiras, porque, no fondo, nós non imaginábamos os adultos ou os vellos. Carballo para nós era un vello, como eu son para vos. Non nos imaginábamos habitados polos nosos mesmas paixóns e os nosos desexos. Creíamos, como cree moita xente, que o erotismo é só para os novos, Romeo e Julieta, en fin. Pilar García Negro sitúa moito ben outro eixo desta obra poética. Asistimos a un drama concentradamente humano, o do ser deitado neste mundo para cumprir un destino ascendente, trascendente, con forzas nunca suficientes. É o anxo de terra, entre o verde e o azul, o material e o espiritual. O conflito existencial consiste en verso suxeito, di Pilar Pallarés, como ser que sabe e non vive, como criatura incapacitada polo peso da consciencia e da razón para fruir da existencia nos seus límites e na súa carnalidade, empeñado de cote nunha loita heroica e fracasada por superar as fronteiras do humano e finito e acceder ao alén, á trascendencia. Eu matizaría que esa trascendencia non ten por que ser a das religións ou a dun deus persoal, porque, para min, a única forza incontestada neste universo poético é a do desexo, como forma inmediata da vida, a branca égua da vida, de un poema, do vivirmos. Sempre subsiste e sempre regresa, efémera conquista da eternidade, dita alén da cal non pode haber alén. Con toda a visión do amor é moito complexa, porque de fogo e sombra, Venus é. Mas fiquemos na tentativa de exceder os límites humanos de que falei, ben reflectida nestes versos. Tal vez o sermos non é sermos, senón non querer sermos como somos. E aquilo que non somos, querer ser. Porque, como di o primeiro poema de Futuro Condicional, non se apresentou nunca a presenza real, o real presente, o presente perfeito, acumulado de presenza pura, sen saudade nen soño.
fora de algúns momentos de paixón. O ser humano, na poesía de Carballo, é un ser escindido. Hai unha liña que te separa a ti de ti. E nese ser dividido en sí, Ormuz e Arimán non son dous, senón un, están en min, son eu. A vida parece como escisión activa, como unha vivencia alargada desa ferida interna. Pois, alén de nós, latexa o noso lar. E a diferencia dos animais, a esencia do ser humano é superar a propia esencia. Trascenderse, finito que tendo infinito, arela de alén ser. Un desvivirse ou un vivir na contradición non necesariamente negativo, porque o amor é o desexo, sobre todo o desexo, porque o amor e a paixón son case sempre mortais. O desexo ofrece unha saída, e esa saída vale se a vida for para o nada. Todo termina mal, comeza un poema de reticencias. Saída nas ás do desexo que moitas veces permanece só imaginado, e por aí a importancia dos soños nesta poesía. Aínda que vivín pouco, moito soñei. E o desexo fica a miúdo en soño porque a presión social marca un persistente límite para as ansias delas e deles, e o encontro é sempre incerto, tan incerto como certo pode ser só un instante no clima do desexo que xa se prolonga para sempre na liña do tempo como fonte de felicidade ou como arrepentimento incesante por ter cedido á presión social. Eu sempre me preguntei se nesta poesía a presenza de Deus era unha hipótese poética ou unha posición ontolóxica, porque o acento nin sempre é o mesmo en todos os libros. Araceli Herrero describiu unha procura da trascendencia en Salterio de Fincoi, mas para min, en Futuro Condicional ou nas Cantigas de Amigo, o agnosticismo é moito máis marcado. De feito, hai un poema que alude á escena do final do Auto do Prisioneiro que parece confirmalo. Ora, ao contrario, en Reticencias, o tema de Deus está máis presente que en ningún outro libro. Hai unha final conformidade do destino, unha aceptación da finitude máis acentuada, como se viver fose só o aprendizado de morrer. A proximidade do final da vida tórnase máis punxente, e paralelamente tamén a dicción é máis contida, non hai o longo poema en prosa característico das Cantigas de Amigo, ainda que tamén nas Cantigas de Amigo nos poemas finais encontramos versos máis fies á sintaxe poética clásica, que xa anticipan a liña seguida en Reticencias, e inversamente, en Reticencias tamén encontramos poemas postos en boca de muller. Obviamente, a propósito de divindade, estou a falar dos emisores textuais que falan nos poemas, non do autor real, que podía ser un non crente como Pondal, enterrado co hábito franciscano e ao mesmo tempo justificando a ausencia de Deus no seu universo poético coa xeitosa observación de que Deus ainda non existía no mundo celta ao que el remite. En Carballo a cuestión permanece aberta con tratamento de intensidade variável segundo as obras, mas con certeza significativa. Abordemos agora outro dos motivos tradicionais da crítica á hora de se referir á poesía de Carballo, o culturalismo, forma neutra dun tópico intelectualismo que en tempo se apuña á poesía de Carballo. Como el sempre dixo, o famigerado culturalismo era unha forma de dar saída ao sentimento ou á reflexión persoal, pois que é a existencia senón o encontro permanente da vida e da cultura. Como ben viu Pepe Cáccamo, iso crea un xogo constante entre inmediatez e mediación, entre o cotián e o distante. E con efecto pode acontecer que a espesura cultural de algúns poemas de Carballo supoñan un desafío para o lector novo e pidan consultas en Google ou a dona Wikipedia. É unha poesía culta até en sentido léxico, chea de cultismos. Non me resisto a citar un fragmento dun poema que nun contexto de profesionais de ensino adquire especial valor. Érguete e vai á escola. Se non a deprendéramos o duro silabario, nunca ler poderíamos no libro das estrelas. Na poesía de Carballo sentimos con inmensa forza esa presencia de memoria cultural do ser humano que nos leva ao encontro cos que nos precederon, un encontro vital e vitalizador. A García Negro explica moito ben no libro que citei varias veces. Outro elemento transversal vai nos representar a copia de recursos ou referencias cultistas, con preferencia pola Biblia e polo universo clásico greco-latino, mais con incursións noutras mitoloxías. O que chama a atención é a naturalidade con que o poeta se vale deste arsenal. É de certo unha canteira óptima para reflectir vivencias e sentimentos, preguntas, misterios. Neste sentido, non hai utilización xogoral, como con grande eficacia practicará Cunqueiro, senón traslación daquel drama humano que terá como corolario a aceptación
a finitude, esclarezo eu, ou o seu contrario, a angustia. Este culturalismo encontra unha forma particularmente feliz nos poemas narrativos, con achados tan gloriosos como o Anquises, de Futuro Condicional, ou os que teñen como base a materia de Bretaña, que interesa particularmente a Carballo porque de que trata? Trata dos límites do amor e dos límites da condición humana. As revisitacións da historia ou do mito están presentes en toda a súa obra desde o inicio. Basta lembrar o Avisar de Vieiros, mas está construída desta forma larga parte das Cantigas de Amigo, libro que eu recomendo como vía de entrada para a poesía de Carballo. Hai narracións completas magníficamente desenvolvidas cos mecanismos do poético, verdadeiros contos en verso, todas historias fascinantes. É un culturalismo cheo de desexo, ou se quixerdes, de continuada pescuda no amor, pois como dixen, esa forza alimenta toda a obra de Carballo e volve sempre para sustentar a vida. Eu pregúntome se Carballo coñecía a espléndida antoloxía de Spoon River de Edgar Lee Masters, un poeta estadounidense que compuxo todo un libro, o seu único libro memorável, como colección de imaginarias lápidas do cemiterio da Viliña de Spoon River, onde os mortos contan a súa historia. El imprime dese libro, originalmente publicado en 1914, porque adquiriu algunha notoriedade cando era novo a partir da traducción española de 1974. Veume a mente, por exemplo, ao ler Some Mistress Strauss, un poema na que unha falecida no desastre do Titanic conta a súa historia. Nos poemas narrativos hai tamén un intelixente xogo cos límites do poético, á beira do prosaísmo, pois o poético gaña moito cando se mide co antipoético. O mesmo acontece coa intelixente ironía, o que a Pilar Pallarés chamou as intromisións antipoéticas do lingüista, do crítico da literatura. Dispositivo ben esperável nun autor tan consciente como Carballo. Basta lembrar os títulos das compilacións: pretérito imperfeito, futuro condicional, como se fose a tábo dos verbos. Ironía esta que ten varias dimensións, para alén da ironía retórica, que xoga co paradoxo, e que culmina nos poemas que poñen a poesía en escena sen pedantismo ningún e cunha intensidade pouco habitual nos autores do seu tempo. Di: non amo moito a poesía, ámoa como retrato dunha muller querida cando non teño a muller pé de min. Se tivese a muller, esquecería o retrato. Poesía, retrato de que? Felicidade, Deus, vida, ben, sosego. Mais o pobre que soña coa riqueza, como non amará un pouco os contos de tesouros? Non é posible expresar con maior precisión e modestia a necesidade radical da poesía. Ora, eu quería chamar a atención para o feito de Carballo desenvolver a súa elaboración de todas as liñas de sentido que describen a través dunha poesía dialóxica, no sentido en que o diálogo entre as persoas do eu e do ti, as persoas poéticas da primeira e a segunda, é frecuentísimo, mais a área do ti acaba por dominar sobre o eu e tórnase moi eficaz ese uso da segunda persoa para interrogar o suxeito e así escapar da manida da trillada lírica confesional. Falar desde un ti que interpela é máis enigmático porque quen é esa voz, ese alter ego lúcido e cruel que se dirixe ao suxeito desde unha posición, digamos, de saber triste? Son os desdobramentos típicos da poesía do século XX e eses desdobramentos levan ao que eu chamaría unha dialéctica dos contrarios moi característica de Carballo. Retratan uns versos de futuro condicional. Todo signo é conmutável e os contrarios trastrocan o lugar. Isto é ben visible na última obra de teatro que Carballo escribiu, Os xefes, de 1980. El referiuse a ela como unha das súas predilectas, mas a mí parece moito máis pobre que A sombra de Orfeo ou O auto do prisioneiro, porque o dinamismo dramático nin se compara, e evolucionamos para un teatro moito máis verboso. A dialéctica dos contrarios vémola no enfrontamento que protagonizan os dous xenerais dos xefes, o xeneral Dragón e o xeneral Braña, pois as súas posicións acaban sendo equivalentes e os papéis que xogan na trama conmutáveis. Quere dicir, o xeneral Dragón podería ocupar o lugar do xeneral Braña e viceversa. A obra foi pouco comprendida, porque era difícil afastala da Guerra do 36, e levala a ese terreo significa condenala a malentendela completamente, porque é obvio
que Carballo non podería considerar equivalentes. Os defensores da legalidade republicana, cuxa bandeira homenaxea en Cantigas de Amigo, e o bando dos espadóns insurrectos que despois nos mergulharon na represión padecida polo propio Carballo. O que quero reter de aí é o xogo conceptual da equivalencia e até da permutabilidade entre os contrarios, sen síntese posible, porque se mantén sempre a oscilación entre dúas vías ou dúas perspectivas, no mundo ou no suxeito sobre os dilemas contempladas, as aporías da condición humana. É o movimento dunha inteligencia que todo relativiza entre o estoicismo e o escepticismo. E alguén podería relacionalo co trauma que supuxo a frustración daquela esperanza anterior á guerra e os anos difíciles da posguerra. Eu, por principio, desconfío de toda tentativa de explicar a obra pola vida, a famosa falacia biográfica. E máis, todo o proceso de maturación vital pode alimentar algún escepticismo e algunha desconfianza a respecto das ideoloxías. E máis nun século onde os totalitarismos se disfrazaron sempre de revolucións e de promesas de emancipación. Entón, podemos entender ese movimento da mente como unha defensa contra o absurdo, contra un mundo, o noso mundo, onde toda a verdade é demasiado fea, toda a beleza é demasiado falsa. Cando a Academia decidiu dedicar o Día das Letras Galegas a Carballo, eu non tiña moitas esperanzas, porque do que se trataba por parte dos que mandan na institución era de desactivar a permanente reivindicación do mestre ano tras ano e o tristísimo espectáculo de ver todos os autores elixidos condenados a figuras vicarias, sustitutas de Carballo Calero, que por trás deles, como o fantasma do pai de Hamlet, aparecía unha outra vez a dicir "Remember me, remember me". Mas, no mínimo, eu tiña esperanza de que iso servise para que a obra del volvese a estar dispoñível ou A Sombra do Feo chegase á escena. Só serviu para que a historia da literatura galega, despois de moitos anos esgotada, pudese volver formar parte das vosas bibliotecas. Foron publicadas, é verdade, 2 antoloxías poéticas, mais o teatro, a narrativa e a poesía completa continúan inaccesíveis. Comparemos cos anos anteriores como se publicaron as obras completas dos homenaxeados e caia a vergoña sobre quen for o responsável disto en armoniosa alianza co Covid. Este desastre, con certeza, ten unha contrapartida. A reivindicación de Carballo continúa vivo, non vai ser convertido en estatua confortável e ignorada. Carballo confrontouse cunha cultura galega que carecía en todo tiña carencias e fixo cousas excepcionais en todo. Foi dos mellores entre os mellores. Traballemos para conseguir que a súa obra volva á comunidade a que ele entregou a súa vida, que desenvolva toda a súa capacidade para nos mobilizar, e deste xeito Carballo revivirá entre nós sempre. Onde está o novo? Onde está o bello? Onde está a inxuria? Onde está a lei? Onde está o amor? Onde o desexo? Onde está o mal? Onde está o ben? Onde está a direita? Onde está a esquerda?